O alcalde de Outes destaca nos últimos días varios logros do goberno. O municipio conta coa súa primeira vivenda de alugueiro social, ademais de avanzar en diferentes obras. O actual goberno municipal de Outes afronta as súas últimas horas ao fronte do mesmo. Se non hai nada que o mude, mañá ás 12 da mañá celebrarase o pleno no que se votará a moción de censura impulsada polo PP e polo concelleiro Tono Camaño. Ata hai menos dun mes, membro do Executivo Local xunto a Compromiso Outes e o BNG. O alcalde outiense, Manuel González, presentou diferentes proxectos finalizados como pode ser a primeira vivenda social municipal destinada neste caso a alugueiro. Vivenda que se arranxou nos últimos meses e que logo de ser amoblada xa está a disposición para aquelas persoas que a soliciten. Teño que dicir que a nosa intención dende que chegamos ao goberno era justamente poñer en marcha unha política de vivenda, aínda que fora humilde, dados os recursos que temos no Concello de Outes, pero interesábanos e parecíanos que era unha demanda importante, pois poñer a disposición espazos, ademais municipais, para vivendas de alugueiro social para aquelas familias que o necesiten. Ademais, neste caso arranxouse unha propiedade municipal, xa que se localiza na antiga Escola Unitaria Bosque, na Serra de Outes. Esa maneira tamén é importante na medida en que conservamos o patrimonio municipal. Agora mesmo, ademais, na convocatoria que a Xunta ten a disposición dos concellos para esta finalidade, vimos de solicitar tamén unha subvención para actuar na planta de arriba da Escola de Tarás, outra antigua vivenda de mestres do noso concello. Temos varias que agora mesmo son propiedade do concello. Esta vivenda, neste caso de Tarás, fora obxecto dunha actuación na planta baixa para local de uso e disfrute dos veciños, xa está rematada esa obra, e agora o que imos a facer, se finalmente o Concello resulta beneficiario desa subvención, que agardamos que sí, é adaptar a primeira planta tamén para a segunda vivenda de alugueiro social. González recorda que nos últimos meses elaborouse e aprobouse a normativa de ordenanza fiscal para regular este tipo de vivenda. Fixemos os deberes, fixemos o que tiñamos que facer e agora, a intención ou o ideal sería que se seguiran poñendo a disposición dos veciños que o necesiten vivendas de alugueiro social como esta que inauguramos hoxe no noso concello. Nesta primeira vivenda social municipal de Outes investironse preto de 80.000 euros. Agora, de forma recente, outros 5.000 euros en amoblar tanto as habitacións como a cociña. Por tanto, estamos falando de un investimento de 85.000 euros, pero tamén hai que dicir unha cousa. Eso serviu para cambiar a coberta da propia vivenda, que estaba en moi mal estado. É dicir, o que evitamos é a ruína dun ben municipal, dunha infraestructura municipal. E, ademais, poñémola a disposición dos veciños que máis a precisan. Eu creo que esa é a política que temos que facer, non? Moitas veces se di, gastan os cartos en cousas que, isto está claro que son dous beneficios. O primeiro beneficio é manter o patrimonio municipal, que é moi custoso porque temos moito patrimonio e poucos recursos para poder facelo. E, en segundo lugar, facer política de vivenda, inda que sexa de forma humilde, pero facémola como por primeira vez no Concello de Outes. O anuncio para poder solicitala sacarás en breve, xa que había diferentes familias interesadas neste servizo. O rexedor local tamén avanzou que os traballos que se están a desenvolver na Rúa Doctor Esperante a través do POS están a piques de finalizar. Esta obra de humanización da Rúa Doutor Esperante, unha obra financiada co Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, onde se invisten máis de 150.000 euros. Esta era unha obra moi demandada pola veciñanza, estamos falando dunha das rúas principais daqui da Serra de Outes, e a nosa intención era continuar cos proxectos de humanización que se puseron en marcha xa en 2019 e que continuaron neste actual mandato. Facemos unha actuación onde gana espazo e gana posición os peatóns, as persoas. Onde tamén se plantaron árbores ante a súa falta por retiradas anteriores. O cal, ao final era pernicioso para a calidade de vida, e facía pouco amable e atractivo para a xente para pasear, porque ao final a nosa intención era que a Vila da Serra de Outes sexa un espazo
non só de paso, senón para pasear. Iso é a filosofía coa que se fan as cousas, bueno, pois, nos países máis adiantados do mundo, nos países máis desenvolvidos, facer espazos amables, espazos agradables para a cidadanía, e iso é o que sirve para tamén atraer poboación. Obras e proxectos impulsados polo goberno local e que agardan que se dea continuidade a partir de mañá.